Podo pasar, invítasme a algo. Como non? Pois veña, que Podes pasar. teño moitas ganas de conocer a historia da fava. Vale. Pois nada, Teresa, veño a cabalo de Lourenzá, eu son moi aficionado á gastronomía. Non quería marchar daqui sen saber un pouquiño máis da historia das favas. Pois Dixeronme que usted é a número 1 neso. Porque agora, claro, non é época de ver o cultivo, que eso sería bonito. Pois contame a ver este proceso que tes Pois aquí. este proceso, o primeiro proceso que hai que facer é seleccionar. A primeira selección xa se fixo, que era o que había que sacar, que non valía para comer, nin para sembrar, nin para nada. Entonces, agora aquí, facemos a segunda selección, porque hai aínda todavía fava que é máis inferior. Por exemplo? Por exemplo, isto. Ah, vale. O sabor é o mismo, pero non é... Ou esta, por exemplo, máis escura. Efectivamente. No sabor isto non se vai diferenciar, pero o tamaño... O sea, toda esta selección fais a man? Sí, aquí normalmente facemos a mão. Mima. E cantos sodes normalmente nesta mesa de testeo? Nesta mesa antes éramos moitos, porque había moita xente xubilada E e viña para aquí pasar o rato e máis traballar. E a seleccionar fava? Pero ahora, o que selecciona a filla seleccionou eu. As dúas sodas? As dúas horas. Eu fun a moitos sitios con elas, A feiras? a feiras, e bueno, cando chegaba a casa, chegaba sin cartos e sin favas. Chegaba sin cartos e sin favas? Sin favas. Pero regalábalas ou que? Non as regalaba, vendías, pero como había que pagar para poder comer e poder dormir, Xa. Entón, o seguinte proceso, unha vez que tes seleccionada, cal é, Teresa? ir á cámara. A ver, pois vamos alá, vamos a ver como é eso. 8 días á cámara. Poñelas en sacos, e pásanse para aquí, métense na cámara, e aquí pasan 8 días. 8 ou 10 días. E que lle fai a cámara? Pois non deixa que se bichen, porque esta é unha cousa que se bicha. Contame como é o seguinte O proceso. seguinte proceso, transe para aquí, entonces venen estes cubos, botanse aquí, e aquí se envasa. Esta máquina é específica para as favas, non creo. No, era da lenteja. Non hai como estar contento de facer algo ben. Efectivamente. Ala, iso xa te mete a cantidad apropiada. Sí, hai que coserlle esta etiqueta. O de denominación de orixen, non? Efectivamente. Queres te sentar? Veña, pois sento meu. A ver, contame logo. Ahora, esto polo así, xunta máis as pernas. A ver se me vou a coser o pantalón, No, xunta máis as pernas. Pero, Bueno, tiramos unhas poucas, non pasa nada, xunta máis a perna. E agora, doulle gas. apretaslle aí. Epa, Bueno, é igual, que vai un Isto- pouco torcido, sigue. meto ya ferro. Sí, vale. Madre mía. E agora? Dalle outra vez. A ver se te vou coser a man. Cantos sacos podes facer? Que venta ten isto? Cantos sacos faz? Casi é mellor que non o digas, non vai a ser que despois digas un número moi alto Non te sei dicir. e non cuadre Pero co bueno. que declaras de sacos. No. Hai que declararlo todo, Non, agora non son contas de antes. Xa, igual tes algunha planta escondida, No, tes as plantas declaradas. hai que declarar todo. Cando eu empecé non se declaraba A nada. ver, senta ti e cose unha vez, ó. Ala, Perfecto. planchado. A experiencia é un grau. Claro. Hoxe está un día espectacular aquí. Está, que nin que fora verano. Joder, é unha cousa rara isto hoxe, non? O tu nai empezou a través dunhas fabas de... Que compraron no mercado no Pero Berzana. na zona como empezou o tema da faba? Na zona, pois, empezamos a labrar todos unhas poucas. Eu penso que unha das primeiras que eu recorde foi a miña mamá que trouxe aqueles pouquiños do mercado, porque antes íbamos ao mercado, vendían os ovos, vendías a manteiga, vendíase todo. Pero en que momento aquilo unha empezou a señora- comercializarse? Ai, bueno, Quen foi a influencer da época? tardou en... Sí? Sí. Bueno, eso xa foi moito máis tarde. Non terías ti algo que ver tamén? Eu tuve no todo, porque foi a primeira que empecé. Ah. Non che digo, íbamos para as feiras.
Quedaban os cartos en Magasol. Ah, amiga. E chegaba a casa e... Gracias que o home non protestaba, que lle gustaba que fora. Ibas ali a pasar o día, comías un pouco de pulpo. Ah, bueno, e dormía. tamén era bonito. Pasaba 8 días, pasaba 112.000 pesetas no stand. A que feiras ibas que ti recordas? Iba a Lugo, iba a Ferrol, iba... Despois ás feiras por aquí que non había que pagar, iba a todas. Pero nas outras... Pero era un bo escaparate, digamos, pozaba. Non había internet, pero había feiras. E Era o que había. Hasta incluso penso que era máis bonito. Era o que había. Sería máis esforzo, pero era máis bonito. Pero era o que había. Non crees? Sí. Sí, eran uns mundos totalmente distintos. Eran máis unidos, verdad? Bastante máis, que son agora. E teu home onde anda? O meu home estaba dormindo a siesta. El... Está jubilado desde os 40 e poucos anos, tipo. Tuvo mala suerte. E agora mándolle unha siesta todos os días. E iban repartilo o meu marido e máis a filla polas mañás. Ajá. Pero a miña filla tuvo unha nena Xa. e as cousas non saíron ben, que morreu con 18 anos. Sí. Joder. E iso olvidouse. E quedou coas fardas sola. Pois iso sí que é difícil de levar. Mima, non quero pensarlo. Non, meu fillo. Má para ni para nada. Nin comía, nin bebía, sin que lle deran, nin nada. Pero foi de repente ou que? Non, naceu así. Ah, pero xa foi de toda a vida e con 18 xa morreu. Sí, dábanlle 2 anos de vida. Joder. Pois esas cousas... Que nin pasa a nadie. Non, eso é outro nivel, Teresa. Non. Esa é outra cousa. Bueno, Teresa, pois non se me deu demasiado ben coser as fabas. Pero se te axudo a separalas, dalas nunha bolsiña, que eu penso que cociñar dáseme mellor. Sin problema. Pois ben, vamos ao chollo. Trato de...